Bueno, pues realmente foi un agasallo, porque dun día para outro nos chaman e nos din un festival que xa coñecíamos e que visitábamos periódicamente, e de repente nos din, hai que facer algo ali. Viaxamos e nin sequera sabíamos en que consistía. No, realmente non sabíamos que é o que había que hacer allí. O sea, nos llamaron, oye, somos los del Festival do Norte e tal, tenéis que venir porque queremos que hagáis aquí unas cosas. Dijimos, bueno, pues vamos a ver que cosas. E de repente, pois, foi todo máis complexo porque case nos deron liberdade absoluta de propoñer cousas, de... digamos, o programa era moi amplio porque non só era a zona de concertos, senón a acampada ou outro pequeno escenario. E, bueno, realmente foi como cando estás proxectando na escola que tes liberdade absoluta. Logo, por outra banda, te das de golpe coa realidade, que pouco diñeiro, que digamos que sí que eles tiñan un pouco acotado o empleo de materiales, querían madeira, querían unha cousa, digamos, ecolóxica, entre comillas, porque xa sabemos que eso está bastante manido. Conte pouco. Pero, bueno... decir que bueno, eles realmente unha das cousas que querían era eles levaban facendo festival moitos anos, entonces unha das cousas que querían era o que parecía que lles faltaba, o que querían buscar neste cambio de ubicación novo, era que houvese como un concepto que englobase a todos os recintos, que englobase o festival e que un pouco identificase como diferente de outros festivales, non? Entón ese era unha das cousas que aínda que non eran específicos en canto ten que ser así, a entrada por aquí e tal, sí que pedían un pouco ese novo concepto e tamén con respecto ao que dixo Jorge de sostenibilidade. Claro, nós tínhamos que facer o escenario principal, que non recordo os metros, pero a mí estamos falando de 6.000 metros cuadrados ou unha cousa así, tínhamos que facelo nun porto no cal non se podía clavar ningún tornillo. O sea, realmente nos ese terreo era cedido e tínhamos que facer unha cousa en menos dunha semana, 3 días de para montaxe, durar 3 días, 3 días de funcionamento e 3 días de desmontaxe. Poder sacalo en 2 días e que iso quedase como estaba antes. Entón, claro, como parte de proxecto, iso influye bastante. Iso unido a que máis ou menos podíamos facer o concepto que nos quixéramos sempre cando gastarmos pouco. Pouco de verdad, non pouco do que se di de va, fixen aquí un proxecto super guai e gastei, en vez de poñer mármol, puxen azulejo do bo. No, estamos falando de realmente pouco. O sea, non sei ahora o metro cuadrado o canto sai, pero calquera que me enseñe un metro cuadrado de muro máis barato, falamos, a ver si é verdad. Entón, bueno. Foi moi motivante para nós. Super contentos porque realmente nos mesmos somos os que máis podemos valorar porque sabemos o esforzo que pode supor facer unha montaxe deste tipo, valorar os custes, etc. Claro, a ver, para nós realmente o premio principal foi, no noso caso, que somos un estudio pequeno, o premio principal é facelo, quero dicir, no momento en que nos fomos ao festival, non? E no momento en que estás no festival que vas normalmente e ves que esta vez fixeches ti e que fostes capaz de facer todo eso, realmente ese xa era un premio para nós. Nos aquí, inda que non gañáramos, para nós estar aquí xa é un éxito, digamos. Despois, o feito de gañar o premio en sí e ser gañadores dun premio do colexio, claro, para nós é un reconhecimento importante, porque, bueno, como todos os que nos vexan en vídeo e supoño que vos tamén, nós somos un estudio pequeno, entón para nós ganar un premio COAC non é como para unha persoa que leva moitos anos e ten moitos premios e fai grandes cousas. Eu creo que, polo menos a nivel de reconhecimento, ainda que non poida ser, non falemos de publicidade ou o que sea, pero a nivel de reconhecimento profesional, pois sí que é importante. E sobre todo ánimo nestes tempos que... Claro, que estás, sempre está ben que te digan, hai pouco traballo, que se si os concursos pues, non os gañas ou o que sea, pois pues, que hai alguén que che di, coño, este traballo está ben, joder, no fondo, vale, che, porque además non somos bastante
exixentes con ou autocríticos con nós mesmos, non creemos que o que facemos é o mellor do mundo. Entón, pois a veces está ben que alguén de fora che diga, "Oye, pois isto que fixeches non estaba mal." Vale, un pouco máis. Traeme, ya te veo negativo. A ver. Claro, non estamos como todos os demais, sabes, ninguén, non creo que haya ninguén aquí nas entrevistas que diga, "Buah, marcho rápido que teño 7 proxectos." Claro, está difícil para todos. Bueno, unha cousa que nos sí que nos gustaría era, de feito, pues os promotores viñeron, agradecémoslo, eles a nós tamén e demais, nos gustaría facer o deste ano. O sea, a nivel así rápido de que me preguntes que vamos a facer, nos gustaría facer o Festival do Norte que ven agora. Sobre todo polo componente emocional, diferente, que digamos, en da que nos encargaran agora 27 vivendas e fora fantástico e tiveron moita sorte e nos iría moi ben como estudio, pero bueno, digamos que o Festival do Norte xa é casi un neno pequeno para nós, entonces hai algo máis que un tema profesional que digas, bueno, fago este traballo e que este ben, o mellor posible. Entón ten un tema xa emocional que a verdad que nos faría moita ilusión e, bueno, en principio, pues, parece que sí, que podemos chegar a facelo deste ano. Despois, quitando eso, a cousa está complicada. Nos temos algún proxecto máis ou menos en marcha. Obra pequena e concursos. Cosas pequenas e, sobre todo, concursos que como tamén nos preguntaches, que recomendamos a xente, pues bueno, ainda que agora mesmo os concursos non son a panacea que había hai anos, que gañabas un concurso e era como se tocara a lotería, si que o xeito máis democrático de conseguir traballo, vale, máis ou menos democrático, polo que se di, nós non tivemos ninguna experiencia de ningún tipo que demostre o contrario, entón consideramos que é unha maneira na cal competimos todos en igualdad, un estudio grande, un estudio, bueno, máis ou menos en igualdad, claro, e que competimos, xeralmente, os que vamos nós, que suelen ser anónimos, de ideas, baixo lema, entón creo que é unha maneira na cal un recén titulado, un estudiante que acaba de acabar, ou simplemente que é estudiante, se é que se pode presentar, non parte con desventaxa. Partimos todos iguais e entón aí vai a mérito de cada un. Entón, a nós particularmente gustanos eso, nos parece que é bastante xusto e bueno, animamos, bueno, máis ben animamos a que non vos presentedes ningún, pero en caso de que vos presentedes, pois creo que é unha boa maneira. A nivel profesional, digamos, tradicional. Hablaste outro pouco ou continuo? No, realmente somos un estudio moi pequeno. Entonces se presenta a ocasión de facer calquer tipo de intervención grande, pequena, mediana ou calquer tipo de informe ou intentamos collelo todo con gañas e con intentar facer ben as cousas. Sí, ese é outro consello que podes dar. Claro, outro consello que podemos dar a xente que, bueno, realmente a todo o mundo, os compañeiros, porque realmente a todo o mundo que nos sentimos igual que sí, que cando estábamos para acabar. Sí, exactamente igual. O sea, realmente o consello para os arquitectos en xeral e, bueno, en particular estamos falando normalmente para a xente así que están empezando ou que estamos empezando, porque nós tampouco levamos moito tempo. É que un proxecto é un proxecto e dá igual que ese proxecto sea que os teus pais se digan amueblame miña casa, como que che encarguen un, non sei, unha cosa moi grande. Digamos que nós temos que proxectar para nós mesmos, o sea, para facer ben as cousas, non porque un proxecto moi grande, buah, estou facendo non sei que e isto é fantástico. Eu creo que pues, o que vos facedes ou calquer outro tipo de traballo, inda que non se estritamente de arquitectura, a clave de aguantar a situación na que estamos agora, que é unha situación difícil, é poñer ganas, poñer pasión en facelo ben. Independientemente de que eso vai elevar unha contraprestación económica, ou que esa sea moi grande, moi pequena, ou que podamos estar aquí nuns premios,
ou que non haya categoría para o que estamos facendo. Eu creo que fundamental é que por nós mesmos nos tomemos calquera cousa que nos aparezca polo estudio ou que nos aparezca fora do estudio coa mesma actitud, con actitud que valore eso, esa oportunidade para dar unha opinión, unha resposta, un proxecto, o que sea.